Galiza é unha terra de infinitos topónimos. Desde as cidades máis grandes ata os lugares máis recónditos, case todo se pode nomear. Por poñer un exemplo, ninguén dubida que un dos castros máis famosos do noso país está no Monte de Santa Tegra, ou que para ir de Lugo a Ourense podemos pasar por Chantada. Pero que pasa cando aquilo do que queremos falar está no mar? É posible darlles nome ás pequenas pedras e illotes que hai na nosa costa? Pois non só é posible, senón que en Galiza somos expertas na materia. As nosas costas contan con milleiros de nomes que teñen sempre unha historia detrás. Se queredes coñecelo por qué destes nomes, quedade con nós neste episodio de Na Terra Fonda. Galiza ten 1720 km de costa. Con tanto mar, non é de extrañar que un gran número de persoas se dedicara tradicionalmente á pesca. Con todo, ata finais do século XX existían poucos estudos sobre o mundo mariñeiro. Académicos como Cornide, Rodríguez de Santamaría ou Sáñez Reguart publicaron algún libro sobre a pesca e as zonas costeiras, mais os traballos escritos poucas veces recollían en profundidade os nomes do mar da forma en que si o facían os mariñeiros que traballaban nel. A diferenza que hai entre o que se rexistra aí e a realidade que hai na memoria colectiva, na memoria individual dos mariñeiros, das arjaceiras, das percebeiras e todo iso, é unha diferencia abismal. Multiplica por unha porcentaxe de 2 ou 3 ou 400% máis que o que saben eles. Digamos que o grande mérito dos galegos e das galegas é precisamente conservar todo este patrimonio cultural e inmaterial que reside na toponimia, pois, en moitas ocasións simplemente a través da oralidade. Sobre todo na toponimia das serras e na do mar non hai un rexistro catastral, non figura nos mapas, non figura nos libros. É por isto que se concluíu que o xeito máis fiable de recoller a talasonimia galega era preguntándolles a aquelas persoas que tiñan unha relación máis próxima con o noso mar. E algúns destes informantes son moi coñecidos no mundo da toponimia. Na comunidade de mariñeiros, o pouco que preguntes, casi todos te levan un par de persoas ou tres. Pepe Elegante, xa morreu hai uns anos, tivo a curiosidade de recoller en caderniños que estaban escritos a lápis, porque os levaban ao mar e escribían a lápis ali. Escribiu íntegramente en galego nos anos 50 un caderniño de 50 e tantas páxinas que nos achega máis talasonimia que todas as cartas náuticas que poidamos ter na historia da talasonimia do noso país. Por iso, cando facemos unha comparativa entre os nomes que se recollen en mapas e cartas de navegación coas anotacións que fixeron mariñeiros como Pepe Elegante ou o Maginó, acontece isto. A que se debe esta enorme diferenza? Poñamos un pouco de contexto. A esencia do asunto vai na relación que mantivemos aquí en Galicia sempre as xentes coa terra e co mar, non? Unha relación moi estreita. Os nosos antepasados nomeaban todo, non? Cada anaquiño da terra e cada anaquiño do mar, non? Da terra porque se vivía dela, no mar un pouco porque do coñecemento do hábitat dependía a integridade física dos mariñeiros que saían a faenar nas pequenas jamelas e dornas, e dependía tamén a súa supervivencia económica. Supervivencia económica porque só controlando e recoñecendo facilmente as zonas onde había máis peixe podían os mariñeiros asegurar a súa pesca diaria. Se un mariñeiro, e se quer transmitirlle a un fillo e decirlle que hai unha manta de percebes boísima, non lle pode decir que está en Baredo, que unha parroquia enteira, nin que está en Oia, que un concello enteiro. Vai decir de maneira moi precisa onde está. E por qué? Porque a toponimia, tanto en terra como no mar, ten dous cometidos indispensables, que son o primeiro, o de ser un xeolocalizador, iso que hai que entender. E depois a segunda función intrínseca que ten é a de ser descritivo. Mais adiante falaremos en profundidade destas dúas funcións fundamentais da talasonimia, pero volvamos ao principio. Se Galiza ten 1720 km de costa e as galegas bautizamos rochas, leiras, cabos e illas, cantos talasónimos podería haber no país? Aínda non o sabemos, pero son case infinitos. Temos, por unha banda, a toponimia de Galicia, que son os nomes das grandes entidades de poboación, pero logo hai, como non se sabe aínda, pero millóns de microtopónimos que era o que a xente vai denominando a cada un dos elementos singulares dos que se vai apropiando ao longo da súa vida. Aquí en Galicia sucede unha cousa que non sucede noutros lugares. Eu sempre digo que se nos presentásemos ao Guinness World Record co número de topónimos que hai aquí, seguro que ganábamos, porque isto é unha densidade altísima de topónimos, dunha calidade de variacións históricas da xente que pasou por aquí,
designando, pois eso, calquer cousa, animais, xentes, sucesos. Isto non ocorre noutros lugares así. Pois aí teríamos a función descritiva da talasonimia, porque detrás dos nomes hai motivacións moi diversas. Estás falando da vida no mar, estás falando de anécdotas, estás falando de cando colleron moitos percebes, cando pescaron moito, de algún accidente, algún naufraxio, de mortes na familia, e falas de como se chaman os distintos accidentes xeográficos. Iso en filoloxía chámanse xenéricos, é moi interesante en terra, é moi interesante no mar. Nomes bonitos, anécdotas, pois a min chamoume a atención a doble denominación que teñen algúns lugares se a xente vive en Barizo ou a xente vive en Malpica. Os cales, ademais, ao final foron admitidos os dous. Nomes sonoros, lugares como o Bufadoiro, esa furna onde bufa o mar. Topónimos preciosos como o Barco de Magé, o lugar onde iba Magé, un veciño daqui de Malpica, a pescar todos os días, era unha pedra, pero el poñíase ali e converteuse no Barco de Magé. Pola cor das pedras, temos detrás nosa a negra, polo tipo de peixe que producen, pois temos a robaliceira na Guarda, porque é unha pedra perigosa para a navegación, temos detrás nosa rapacarallos. Esas son as chaciñeiras, aí chamase a pedra de mesa do baño, aí é a laxe do ferro, porque é todo marrón, aquí debaixo é a furada do cabo, incluso aquí debaixo hai unha ronca, que, bueno, existe a lenda de que antigamente as xentes do Castro Baixo de Burela, que está aquí en riba, baixaban e salían por esa cova. Bueno, eu comprobei nunha vez, metínme dentro e non se chega hasta arriba. A chata da Xulieira, que antigamente avisábanse, facíase un mariñeiro que estaba aquí, facía un lume, e entón con ese fume avisaban aos mariñeiros que estaban no porto para avisalos de que viñan as agullas e había que ir pescalas aquí. Aí diante hai un con, o con do Corzo, e ainda outro día un señor aquí falando con el díxome que era porque nalgún tempo unha vez uns cadelos viñan apurando a un corzo, e entón o pobre animal tuvo que subirse encima dese con cando estaba a marea baixa, e claro, despois a marea subeu e aí quedou illado, e tuveron que vir uns mariñeiros nun bote sacalo. Vale, agora xa sabemos que hai moitas motivacións para poñer nomes, pero concretamente a que lle chamamos talasonimia? Pois a 5 puntos fundamentais. Esas pedras ou areais que molla a subida e a baixada das marés. Iso está todo nomeado porque hai explotación do arjazo, de caramuxos, de mexilóns, de percebes e hai que nomealo. Vexamos un exemplo da súa importancia. Os millores percebes, por exemplo, que hai en Xixarga son os da Chanceira. Pero aí na Chanceira hai 12 topónimos, nunha pedra como daqui ali, todo. As pedras do Paso, a Punta de Berizo de fora, a Punta de Berizo de terra, o Meixón da Chispa, o Chandabada, o Boliño, o Bolo, a Cañeira da Chanceira, a Chanceira cercada e a Lazo do Coído. Os millores percebes de Xixarga son os do Meixón da Chispa, da Punta de Berizo. Sí. Tamén é talasonimia a superficie do mar, que está dividida do mesmo xeito co plano dunha cidade. As instalacións portuarias e os barrios onde vivían os mariñeiros. E aínda que pareza incrible, tamén o fondo do mar, porque aínda que os mariñeiros non soubesen nadar, coñecían perfectamente o fondo grazas a un aparello semellante na forma a unha funda de lentes, coñecido como escandallo. Que levaba sebo na parte de abaixo, iso largábalo pola borda e cando batía no chan parabas de arriar cabo. Entón, cando alabas, que o verbo que les usan, iban por unha parte medindo brasas, entón saben a que profundidade está o fondo do mar, e pois nese sebo que ven pejado. Ven a impronta dunha pedra, ven arjazo pejado, ven area, ven cuncha, ven óxido de ferro no caso dun naufraxio, entón están determinando cal é o fondo do mar. Ese saber é acumulativo durante centos de anos. En canto aos naufraxios, Xosé Lois explica por que é importante saber onde se produciron. Onde se afunde un barco, aí críase un pesqueiro, un criadeiro de peixes, porque é como se fora unha especie de macro rocha artificial, figuramos nos anos 10, nos anos 20, nos anos 30, coa famiña que había, un naufraxio é ao mellor unha fonte de desgracia para o armador, para as familias, para as persoas que morren cando morre algunha, pero é unha fonte de riqueza para o porto, os portos é onde se afunde ese barco. E que pasa con os naufraxios? Que deixanlle nome a pedra ao sitio onde se afundiron.
polo nome do patrón, pola nacionalidade do barco, polo propio nome do barco, pola carga que levaban. Temos aquí un talasónimo aí polo sur das estelas que se chama o Serrón das Laranxas. Temos que supoñer que se fundiría algún barco que traía unha carga de laranxas do sur. Temos un sitio curiosísimo que se chama o Mar do Pride. Claro, Pride, se o das a analizar a un filólogo non sabería. Sabe que significa orgullo en inglés, pride. Pero bueno, os mariños chaman yo Pride porque, como a min que non sei en inglés, leron Highland Pride, Island Pride, que ten cantiga con música de Jardel, que se afundiu o día 9 do 9 do ano 29, sabemos o que traía o barco, sabemos que non morreu ninguén, e así temos dúcias de naufraxios por toda Galicia, que fai unha chega moi importante, e curiosa, e rica, a talasonimia. E por último queda a función xeolocalizadora. Se queredes saber máis de como os talasónimos funcionaban como un GPS e por que agora están en risco de desaparición, non perdades o próximo episodio de Na Terra Fonda.